Ola, hoxe, como estes días, hai un calor intenso e a temperatura pois é irresistible. E para a xente da miña idade, según di os especialistas da medicina, que debemos de ter moito cuidado. Refrescarnos, hidratarnos e non sair en horas punta onde hai moito calor. Ficar nun sitio máis fresco posible. Entón, como fora non hai posibilidade de tomar o fresco, ata o alento se queima os pulmóns, pois esperas ás 6, 7 da tarde que podes sair e para un pouco refrescarte e hidratarte por fora e por dentro, nada mellor que auga e unha piscina. Entón, mentres esperaba, estuve lendo unha poesía e a min ocorriu-se-me, non podía pasar de hoxe, sin compartir con vos o contido desta poesía que eu lin, porque ten moito de simbólico. E vou-vos ler, despois vos sacaredes as vosas propias conclusións. A poesía chama-se Ítaca e é de Constantino Cavafis. E di así: se fores a emprender a viaxe cara a Ítaca, pode que teu camiño sea longo, rico en experiencias e en coñecimento. A lestrígons e a cíclopes e ao eirado Poseidón nunca temas, non acharás tales seres na túa ruta, se alto é o teu pensamento e limpa a emoción do teu espírito e o teu corpo. A lestrígons nin a cíclopes nin ao fero Poseidón acharás nunca, se non os levas dentro da túa alma, se non é a túa alma quen ante ti os pon. Pode que o teu camiño sea longo, que numerosas sean as mañáns de verán, en que con placer felizmente arribes a baías nunca vistas, detente nos emporios de Fenicia e adquire fermosas mercadorías, madreperla e coral, e ámbar e ébano, perfumes deliciosos e diversos. Cando poidas, invirte en voluptuosos e delicados perfumes, visita moitas ciudades en Egipto e con avidez aprende dos seus sabios. Ten sempre a Ítaca na memoria, chegar ali é a túa meta, mais non apresures a viaxe, mellor que se estenda largos anos, e na túa vellez arribes á illa con canto teñas ganado no camiño, sen esperar que a Ítaca te enriqueza. Ítaca regalouche unha fermosa viaxe, sen ela o camiño non terías emprendido, mais ningunha outra cousa pode darche, anque pobre atopes, non te enganará Ítaca. Rico en saber e en vida, como volveches, comprendes xa que significan as Ítacas. Esta poesía, como comprenderíades, foi tirada ou é basada no poema homérico A Odisea, donde Ulises, intentando volver despois da guerra de Troia, intentando volver á súa Ítaca querida, á súa terra, onde era rei, pois perdiuse no camiño, e os deuses foronlle castigarno e fixeronlle dar moitas voltas e ter moitas aventuras e desventuras. Entón, que quere decir o viaxe de Ulises hacia Ítaca? E esta poesía determina moi ben que na vida, a nosa vida é un camiño hacia Ítaca, temos unha meta de chegar a Ítaca, pero a meta, cando chegamos a Ítaca, chegamos vellos, vencidos e nas portas da morte. Quere decir que o importante non é onde imos chegar, é o camiño que imos facer, as aventuras que imos correr, como é que vivimos a nosa vida. Ese é o mito de Ítaca. É decir que aqueles que ten presa, aqueles que queren ganar moito dinheiro, aqueles que queren obter a felicidade inmediatamente, según este mito, están equivocados. Porque a vida ten que ser longa e vivila con todas as súas experiencias, con todo o que nos aporta, con todos os seus monstros, con todos os seus deuses ruíns e benévolos. Así que non esperemos a chegar a Ítaca, a chegar a ser felizes, senón que hai de ser felices no camiño. Hai que adorar aquilo que topamos no camiño. Hai que loitar contra as adversidades no camiño. Temos que loitar cos nosos medios.
é com as nossas embarcações. Assim que pensa muito, porque esta poesia é o mito de Ítaca, devolve-nos a nós mesmos, ao nosso poder, ao que somos, ao que queremos ser, é aquele caminho que temos que recorrer. Não tenha pressa. Deixa que o caminho seja longo. Deixa que o caminho te dê a satisfação, no bom e no malo, no direito e no torcido. Porque quando chegas a Ítaca, depois não tens mais aventuras. Acabou-se. Acabou-se o oceano. Acabou-se a navegação. Acabou-se o teu recorrer da vida. Vemo-nos nesse caminho cara a Ítaca, companheiros.